Familiares, amigos e veciños despedían onte na vila a Lourdes Vázquez Ledo, a moza falecida o martes por un atropelo á volta da festa da empanada. Os seus compañeiros da banda de música de Chantada acompañaron con música o féretro deica a igrexa parroquial en homenaxe a que tamén foi integrante da agrupación ata o desgraciado accidente deste martes. No sinistro tamén resultou ferido un mozo italiano de 29 anos que permanece en estado grave no Hospital Lucus Augusti de Lugo. Tal e como sinalaron os familiares, a banda de música era para a rapaza unha parte moi importante da súa vida. Na súa lembranza e en homenaxe, hoxe despois do Telenova se emitirase a última actuación da banda, o pasado domingo durante as festas patronais de Chantada.